Hola, ¿qué tal? Boa tarde a todas e a todos. Como vos vai todo? Ben, a que sí. Bueno, estou encantada, como a sempre, de saber que estades aí do outro lado, que estades pasando un pedaciño agradable, pois na vosa casa, no voso sofá ou nun sitio cómodo para vos. Ben, pois a sesión pasada estivemos falando de literatura e quedounos pendente rematar esta cuestión, vale? Entón, para empezar, como seguramente haxa persoas aquí que irades saber un pouco máis da literatura galega, un pouco máis do que vos contei, do que vos vou contar hoxe e do que vos contei o outro día, vou vos deixar este enlace que xa sabedes que tedes dispoñible no material que está sempre na Aula Galicia Aberta, equívolo ensino, tedes unha historia da literatura galega e que, como vedes, pois tratas diferentes etapas das que xa imos, algunhas xa as vimos estes días, e estes días, digo, a clase pasada, e imos ver hoxe o que queda, vale? Entón, podedes entrar aquí, por exemplo, na etapa medieval, que xa vimos o outro día, e vedes que, bueno, que vos vai contando aquí, pois, todo moi ben desenvolvidiño, e introdución, lírica medieval, bueno, vai vos cantando, falando, perdón, das cantigas de amor, etc. Entón, creo que esta ferramenta vos pode parecer moi interesante para ampliar os coñecementos que estamos vendo estes días, vale? Entón, aí vos deixo a ferramentiña, xa sabedes, están as ligazóns de interese do final da lección, botadelle unha ollada, e se queredes o próximo día, contadesme que vos pareceu, ou se vos dá tempo de botarlle unha ollada agora, pois tamén, pero bueno, agora eu casi prefiro que me comentedes no chat para despois irvos lendo, vale? Ben, pois como vos dicía, hoxe imos falar, imos facer esa andaina pola historia da literatura galega desde o século XIX, para continuar co que estivemos vendo o outro día, vale? Eu, por suposto, espero que vos me vaiades escribindo se hai algún autor que vos soe ou se hai algunha obra que lésedes das que estou citando que xa lésedes, pois, por favor, contádemo, vale? Como a sempre, no chat. Recordade que podedesme escribir tanto no chat agora como no que facemos despois. Eu intento sempre recuperar todas as conversas. É verdade que ás veces algunha me queda polo camiño, pero de verdade que intento recuperalas todas. Ben, escribide onde vos que irades, vale? Imos empezar entón polo século XIX. O século XIX, bueno, despois deste paso polos séculos escuros que foi a época anterior, pois empezamos a primeira etapa de recuperación, a etapa na que o prestixio da lingua galega vai en aumento despois desa época tan terrible que fixemos que pola que pasamos antes. Entón, poderíamos dicir que que imos citar agora é o prerrexurdimento, vale? Entón, nesta época, tampouco é que haxa moitísimas obras, pero vamos falar de algunhas que quizáis sí que son bastante relevantes, tampouco hai moitísimas, vale? Pero as que hai, vouvolas citar para que, se lles queredes botar unha ollada, que teñade os títulos á man. Entón, esta é unha obra de 1808, chamase, como vos digo aí, Un labrador que foi sarxento aos soldados do novo alistamento, lle unha peza en follas soltas en contra dos invasores napoleónicos. Nesta época, había, bueno, estaba, sufrimos a invasión dos franceses, entón, estas pezas fóronse publicando en algunhas por solto logo. Non é que fose unha publicación en si mesma, pero sí que se foron publicando e tiveron moita repercusión, tiveron moita distribución. A outra obra que tamén é moi coñecida neste momento é A casamenteira, de Antonio Benito Fandiño, que é do ano 1812. E é unha obra de teatro que narra unha historia de amor rota polos intereses económicos. A que vos soa? Seguro que tedes algunha outra historia de amor de referencia por aí que tamén vos recorda a esta.
A que sí. Ben, pois ademais desta obra podemos citar esta outra, Proezas de Galicia, que do ano 1810. É unha obra de Xoán Fernández Neira na que se enxalzaban as fazañas dos galegos na guerra contra os franceses, recordade. Vedes aí que vos mostro unha imaxe da obra para que teñades unha referencia de como era o seu aspecto físico da publicación no momento. E ademais destas, bueno, tamén vos deixo algunhas outras obras que son relevantes desta época que quizáis vos interese tamén ver ou botarlles unha ollada. Hai unhas cantas. Por unha parte está esta, Rogos dun Galego, de Manuel Pardo de Andrade, Alborada, de Nicomedes Pastor Díaz, Parola de Cacheiras e Tertulia de Picaños, porque é verdade que nesta época era moi habitual que saísen textos dialogados, vale, que se desenvolvían en distintos lugares. Neste caso, tanto Picaños como a Cacheira son dúas localizacións, unha en Santiago e a outra en Teo, tamén cerquiña de Santiago. Entón, son bastante relevantes nesa época. O que sí que debemos saber neste momento é que o movemento do provincialismo, que é o movemento galeguista que buscaba a recuperación de Galicia como unidade administrativa e tamén como unha unidade social, cultural e económica, arredor de 1940, facilitou que xurdisen composicións poéticas que apareceron tanto na prensa, sobre todo, e tamén que o galego empece a verse como unha lingua literaria. A partir de agora, despois, claro, desta época dos séculos escuros, é verdade que non hai un sistema literario galego como tal. Entón, as persoas, os escritores, escritoras da época, o que buscaban era crear o sistema literario galego, que xa veredes que, bueno, non foi tan sinxelo e levou algún tempo. Entón, esta figura que vos comentaba antes, Nicomedes Pastor Díaz, foi un autor que representou no seu momento a nova poética de mediados de século. Entón, traballaba tamén con esa idea que vos comento de crear un estilo propio, de ver por onde debería ir o estilo da literatura, o sea, que houvese un estilo propio que caracterizase a literatura galega. Nesta época tamén, esta obra de Xoán Manuel Pintos, A Gaita Gallega, mirade, trouxen vos o exemplar que eu teño, que este é un facsímile, exactamente igual desta que esta obra que vos ensino aí, vedes que ten exactamente, bueno, reproduce a obra orixinal. Entón, esta obra de Xoán Manuel Pintos, A Gaita Gallega, é unha poesía narrativa dialogada que está escrita en galego, en castelán e en latín. E o protagonista é un gaiteiro que o que busca ao longo de toda a composición é eliminar os prexuízos que ten sobre o galego e sobre Galicia o seu tamborileiro, que é castelán. Entón, ademais disto, outro elemento, outro acontecemento importante da época, os Xogos Florais da Coruña, que neste caso datan de 1861, son uns encontros literarios nos que se presentan obras ou composicións que os autores, bueno, queren dar a coñecer. Entón, neste caso, representan o inicio oficial, do rexurdimento das letras galegas, porque nestes Xogos Florais tamén se presentaron algúns textos ou algunhas obras en galego. Algún dos autores que participou nestes Xogos Florais foron Rosalía, Pondal ou Añón, que son figuras que xa empezaban a sobresair neste momento. De feito, bueno, a obra Cantares Gallegos de Rosalía de Castro en realidade é de 2 anos máis tarde, de 1863. Ben, entón, este rexurdimento, é dicir, pouco a pouco imos entrando no rexurdimento, no século XIX, é un movemento moi importante, porque tanto desde unha perspectiva social, como literaria, como intelectual, a partir do romanticismo e da Revolución Francesa, inténtase marcar este inicio da recuperación do galego, que, como vos dicía, está sinalado pola publicación en 1863 de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro. O que se fixo fundamentalmente nesta época
época no Rexurdimento foi cultivar, sobre todo, a poesía. Ainda que tamén temos algúns textos de outro tipo. Iremoslos vendo. Entón, para cultivar a poesía sempre se recorre, fundamentalmente, a literatura popular para crear estes textos. Entón, por unha parte temos Cantares Gallegos, que acabo de comentarvos agora, que é esta obra de 1863, que é moi importante porque é a primeira obra do século XIX escrita íntegramente en lingua galega. E ademais porque a base de moitas das composicións son cantares populares galegos, como ben vedes no nome, Cantares Gallegos. Entón, ademais disto, temos outras obras que tamén son relevantes neste momento. Temos, por unha parte, Espiñas, Follas e Froles, de Valentín Lamas Carvajal, que é un autor moi relevante neste momento, Aires da miña terra, de Manuel Curros Enríquez, e Queixumes dos Pinos, de Eduardo Pondal, ademais da outra obra tamén de Rosalía de Castro, que saiu cara a finais de século, Follas Novas. De todos os xeitos, igual vos xorde a dúbida de e hai produción máis alá da poesía en galego nesta época? Bueno, pois sí, sí que hai. Hai algunhas obras relevantes que non son poesía. Por unha parte, temos este texto, Maxina ou a filla espúrea, de Marcial Valladares. Tamén temos o Catecismo do Labrego, de Valentín Lamas Carvajal, que, esperade, que creo que o trouxen tamén para ensinárvolo. Dademe un momentiño que busco aquí. Sí, sí que o teño, mirade. Teño aquí o Catecismo do Labrego, que xa vedes que era unha obra que, bueno, tiña, era moi sinxeliña, que sai ademais aquí coa foto de Valentín Lamas Carvajal, e que neste caso esta edición é de 1922, un pouquiño máis tarde que a original, desde logo. Ben, entón está ese Catecismo do Labrego, e tamén pareceme importante sinalar esta publicación periódica, este xornal, que se publicou entre 1876 e 1889, que é o Tío Marcos da Portela. En el aí saíron publicados obras, bueno, textos, máis ben, de varios autores que, bueno, que no momento xa tiñan na literatura a súa, quizáis non ocupación principal, pero vamos, que sí que se dedicaban a escribir de xeito constante, cando menos. Neste sentido, ademais da proposta que vos dei outro día de biblioteca virtual, quero vos falar da Galiciana. Imos entrar na súa páxina web e contovos. A Galiciana é esta biblioteca digital de Galicia na que ides poder atopar libros, obras anteriores a 1901. Entón, se queredes ler algo do que vos acabo de citar agora, por exemplo, Follas Novas de Rosalía de Castro, poñendo por caso, podemos ir a ver a consulta e buscamos aquí, a ver que atopamos. Imos buscar, bueno, mirade, temos aquí a Gaita Gallega, imos ver se nos la atopa. A ver. Vale, pois temos aquí, bueno, pois parece que a Gaita Gallega non a temos, pero temos aquí este periódico que é Acción Coruñesa, imos entrar nel, e xa nos vale de exemplo. Entón, aquí o que vos aparece son os dereitos de autor, son obra de dominio público, como se titula, o tipo de publicación que é, etc. E na parte inferior, divos se hai copia digital ou copia en PDF. Entón, isto que facilite que, por exemplo, poidades acceder a versión en PDF, descargabola no vosso equipo e podedela ler. Vale? Entón, eu creo que é unha proposta moi interesante para consultar libros, para consultar obras, que é verdade que son anteriores a 1901, pero bueno, creo que algunhas das que citamos a todo agora poden quizáis resultarvos de chamativas. Esas queredes ler, que saibades que en Galiciana todas as obras anteriores a 1901 están disponibles. Hai algunhas que non están disponibles para ler, pero bueno, te de la información e podedes descargalas ou lelas en liña, e non vos tedes que registrar en ningún sitio. Vale, isto é faciliño, é de acceso aberto, así que non vos vai dar problema ningún.
Vale, botádelle unha ollada, que eu creo que lle ide sacar moito rendemento. Se vos interesa ver algunha obra que sexa, bueno, que sexa un pouco máis antiga, pero igualmente interesante. E desta maneira, así tan rápida, entramos xa no século XX. E no século XX o panorama sí que é máis interesante. Hai varias datas que me interesa destacar, que quero citarvos para que vos queden aí marcadas. A primeira importante é a de 1906, que é o ano no que aparece, xurde, se asenta máis ben a Real Academia Galega. E é moi importante o seu papel porque ata agora non existira de maneira oficial unha entidade que se dedicase a xestionar ou a, bueno, a velar polo galego, pola normativa do galego. Entón, isto é moi importante porque é verdade que os autores que a todo agora escribían tampouco tiñan unha referencia de cal é a lingua correcta. A maior parte dos escritores do rexurdimento e do pre-rexurdimento xa vos contei que o que facían era usar como elemento de referencia a lingua popular. Pero sempre está esta cuestión de, vale, e isto vai con apóstrofo, como marcamos as contraccións orais? Marcámolas na escrita, si, non, poñémoslle apóstrofo, si, non. Entón, podedes atopar dous autores da mesma época que teñen solucións diferentes. A idea da Real Academia Galega é coidar a lingua e tamén coidar a unidade da lingua para que haxa unha proposta de escrita que este unificada. E é moi importante ademais porque pensade que a maior parte das academias das outras linguas románicas xurdiron no século XVIII. Entón xa nos levan uns poucos anos de adianto no que ten que ver coa construción dunha normativa, vale? A segunda data importante é a das Irmandades da Fala, que é o xerme do nacionalismo galego e que traballou arredor de 1917 en crear un proxecto cultural e político para diferenciar Galicia do resto do Estado, como para poñer en valor o seu, bueno, ia dicir o seu valor diferencial, vaya redundancia. E por outro lado, tamén debemos destacar o grupo NOS, que xurdiu arredor de 1920 a partir do xornal NOS, que medrou arredor do un grupo de intelectuais de Ourense que, bueno, que buscaban crear esa, darlle maior relevancia, nutrir a literatura galega, como vos digo, para que tivese un corpus amplo, consistente e con características propias. Vale? Ben, entón, a partir de aquí, autores que son importantes nesta época, pois seguro que vos son os que vos vou citar: Vicente Risco, Ramón Otero Pedrallo ou Daniel Castelao. Vale, son autores ademais cunha gran formación intelectual que estaba desde logo á altura do que se facía en aquel momento no resto de Europa. Tamén é verdade que estes autores, bueno, en realidade posuían unha posición privilexiada socialmente, tamén por iso se podían dedicar a escribir, pero vamos, que en todo caso que eran persoas que tiñan unha talla intelectual moi alta e cunha fonda, bueno, que facían un traballo moi importante para que se valorizase a literatura galega, para que se crease a literatura galega. En este sentido, outra figura, outro elemento importante neste momento foi a figura do Seminario de Estudos Galegos, que se creou en 1923 e que xurdiu como un espazo para investigar sobre diferentes ámbitos científicos. Non había producción científica en galego, entón parecía moi importante non só crear unha literatura, un sistema literario galego, senón tamén crear en galego noutros ámbitos. Entón, no ámbito, creáronse seccións no ámbito da filoloxía, da historia, das ciencias naturais, da pedagoxía, todos estes que vedes aquí e ainda algúns máis, e asignouselle a cada unha destas seccións
un director, un coordinador. Otero Pedrallo, Carballo Calero, Luis Iglesias, Florentino López Cuevilla, Manuel Rodríguez Román e algúns outros que dirixiron esta actividade durante os anos que o seminario estivo en activo. Entón, que se buscaba no ámbito da literatura? Pois, como vos dixen a todo agora, o que querían era renovar os xéneros literarios, vale? Entón, desta maneira, xurdiron propostas tanto no ensaio como na novela. Por exemplo, está aí sempre presente a figura de Ramón Otero Pedrallo, por exemplo, cos seus Os Camiños da Vida, que é unha obra referencial neste momento, ou tamén o Cousas, de Castelao, que é unha obra que foi moi importante no seu momento e segue sendo moi importante na historia da literatura galega hoxendía. A partir de aquí, pois temos a xeración de 1925. Son autores que traballan nas vangardas. Chámanse vangardas porque é un movemento que pretendía servir de ruptura a respecto do que había ata o daquela. Vale, entón creía, o que querían era provocar un cambio con todo o que había ata ese momento. Dentro das vangardas, quizáis a figura máis destacada é a de Manuel Antonio, que foi un dos creadores do Manifesto Maisalá. E o que buscaban era renovar a literatura da época que, desde a súa óptica, estaba ancorada no pasado, e o que intentaban era crear un novo movemento tanto político como literario e tamén artístico. Entón, todo este traballo que se foi facendo ao longo de todos estes anos dun grupo de autores que realmente estaban moi conectados co que se facía no resto de Europa, é verdade que quedou roto, quedou pechado polo estourido da Guerra Civil no ano 1936. Entón, a partir deste momento, unha gran parte dos autores que se dedicaban a escribir, pois o que fixeron foi marchar para Latinoamérica. E ali foi onde continuou a produción literaria, porque aquí non foi posible durante o desenvolvemento da guerra. Ainda así que sí que é verdade que houve autores que se quedaron aquí. O que pasa que, bueno, pues tiveron que, quizáis, algúns deles asimiláronse o réxime ou cambiaron a súa producción cultural, perdón, cultural, non literaria, ou fixeron unha producción literaria que non se publicou ata moito tempo despois, como foi, por exemplo, o caso de Pimentel, que escribiu durante toda a súa vida, e salvo contadas excepcións que de textos que apareceron nos xornais da época, pois despois da Guerra Civil, en realidade, case, bueno, non se publicou nada ata pois moi pouquiño antes de que morrese. Entón, como vos digo, onde está agora o centro da produción literaria galega? Pois está, pois, en Latinoamérica, en Buenos Aires, en Argentina, en Uruguai, en Cuba tamén. Entón, moitos autores galegos trasladáronse a vivir ali, exiliáronse a Latinoamérica, e aí sí que temos unha produción bastante relevante. Eu deixo vos aquí algúns exemplos, pero desde logo se buscade a produción tanto de Luis Seoane como de Emilio Pita ou de Lorenzo Varela, veredes que é moito máis ampla. É dicir, non é que escribisen só un título, senón que teñen máis títulos. Neste caso, eles traballaron na poesía, bueno, Luis Seoane traballou en máis cousas, pero poñévolos aquí en canto que figuras relevantes no ámbito da poesía, e traballaron ademais desde Buenos Aires. No que ten que ver coa narrativa, tamén hai produción na diáspora, tamén todos eles neste caso traballaron desde Buenos Aires, destacamos a Ramón de Valenzuela, a Antón Alonso Ríos e a Silvio Santiago. Botadelles unha ollada, no caso, por exemplo, de Silvio Santiago, a súa obra Vilar de Vós recuperaba, falaba do seu concello, no concello no que el viviu toda a súa mocidade e a primeira parte da súa vida adulta. Hai Ramón de Valenzuela, por exemplo, é unha figura moi interesante que, bueno, creo que merece a pena que lle botedes unha ollada para ver a súa produción moi, moi interesante. No teatro destaca
por suposto, Varela Buxán, que é un autor moi relevante en ese momento, e que traballaba moito as súas obras apelando á afectividade e tamén aos sentimentos do público. E fixo un tándem moi interesante coa compañía de teatro de Maruxa Villanueva, da que xa vos falei na sesión de teatro, e que traballaba conxuntamente con Fernando Iglesias Tacholas, que era un actor desa compañía de teatro de Maruxa Villanueva. Anos máis tarde, perdón, creouse a compañía de teatro de Maruxa Villanueva, pois deixou de traballar, deixou de funcionar, entón creouse unha nova proposta, que foi a compañía galega Boga Tacholas, que na que traballaban Maruxa Boga e Fernando Iglesias Tacholas. Importante da produción teatral, pois que ademais de producir textos, creáronse grupos de teatro afeccionado que facían representacións teatrais con estes textos. Entón, houve autores galegos que tiveron a sorte de escribir textos, pero tamén tiveron a sorte de velos representados. Por exemplo, Luis Pimentel escribiu algunha obra de teatro que nunca chegou a representarse, pero sí que se chegou a representar a obra de teatro de Castelao, que é verdade que Castelao non tiña unha fama popular, senón que buscaba seguir traballando nesa renovación formal que abriran as Irmandades da Fala. Entón, en 1942 estreou no Teatro Mayo de Bos Aires Os vellos non deben de enamorarse, e coa compañía de Maruxa Villanueva, que vos acabo de comentar agora. E Blanco Amor volve, é diferente, traballa nunha liña distinta a de Castelao, e volve a esta proposta popular e crea o Teatro Popular Galego en 1957. Neste Teatro Popular Galego estrean Estadeiña, de Lugris Freire, ou tamén O Cantar dos Cantares, do propio Blanco Amor. Como vedes, había moito movimento na diáspora, por sorte. E ademais, isto facilitou que se crease un movimento cultural fundamental para a comunidade galega, e tamén fixo que os centros galegos tivesen unha actividade moi elevada. Creo que as persoas que estades aquí, que estades en centros galegos, me poderedes contar, seguro, compartir connosco na segunda parte xa no chat experiencias, ou se nos podedes contar detalles que teñades vos, que saibades, que coñezades destes autores, pois eu creo que todas as persoas que estamos aquí imos estar encantados de que o compartades connosco, por favor. Se así facedeo, estaremos encantados de lervos, vale? Por suposto, a literatura galega na diáspora seguiu a súa produción a partir de 1950, pero é verdade que tamén recuperamos esta produción en Galicia, porque, pois a posguerra relaxouse un pouco o ambiente, é dicir, vivíamos nunha ditadura, evidentemente, en España había unha ditadura, a ditadura franquista, xa sabedes, pero é verdade que foron xurdindo algunhas propostas que foron callando. A primeira delas foi a da Editorial Galaxia, que se asentou en 1950, que foi fundamental para a recuperación da cultura galega. Nesla destacamos pois figuras que escribiron na Editorial Galaxia: Cabanillas, Carballo Calero, Ramón Piñeiro, Bouza Brei, foron escritores que publicaron aí. De todos os xeitos, hai outras iniciativas culturais editoriais que tamén empezan a funcionar nesta época. Por exemplo, a Editorial Monterrey, na que publicou Bouza Brei algunha das súas obras. E chegamos xa á época, á década dos 60. E a década dos 60 foi moi importante porque se cumprían os 100 anos da publicación de Cantares Gallegos. E xa sabedes que se conmemorou este centenario coa celebración por primeira vez do Día das Letras Galegas. Vou vos deixar un enlace aquí que tamén creo que vos vai resultar interesante. Tédelo como sempre no material, vale? En este, a ver se nos carga a páxina, que vai un chisquiño lenta, vale? Aí vai. Vale, pois aquí o que vedes é esta páxina da Real Academia Galega, na que podedes ler
a historia do Día das Letras Galegas, vale? Contavos un pouquiño como xurdiu, como se xestiona, etc. E aquí na parte da dereita tedes todas as figuras homenaxeadas, perdón. Tedes, por exemplo, tedes xa, bueno, xa non que xa sabe desde hai tempo, tedes aquí a de Xela Arias, que é a figura, a autora que se homenaxea este ano, e se entrades no seu, en cada un dos enlaces, pois tedes algunha información relevante. Neste caso, pois tedes a biografía, unha tribuna sobre a súa figura, e aquí, bueno, xa algún traballiño a maiores que xa foi xurdindo. Próximamente irán saindo máis cousas interesantes sobre Xela Arias, por Xela autora celebrada, homenaxeada este ano. Pero vamos, que podedes ir aquí cara atrás, como vedes, ata 1963, ata Rosalía de Castro, e podedes coñecer polo miúdo todos eses autores que se homenaxearon. Botadlles unha ollada, porque hai aquí xente moi interesante, son figuras moi relevantes dentro do ámbito da literatura galega, e eu creo que seguro que ides descubrir figuras que quizáis non oirades falar delas. Por exemplo, Francisca Herrera Garrido, que é unha autora que se homenaxeou no ano 1987, e aquí falovos un pouquiño dela para que a coñezades máis polo miúdo, e igual tamén vos serve de excusa para lela a súa obra, para chegarvos á súa obra. Ben, eu deixo vos propostas, vale? Agora xa é cousa vosa que vos vaiades achegando a elas. Pero sí que me gustaría saber se tiveste la sorte de participar na celebración de algún Día das Letras Galegas, ben aquí ou ben nas vosas cidades, nas vosas vilas, como celebrastes. Vale, e se queredes despois falamos un pouquiño de como se celebra aquí, cales son os actos que se fan arredor das letras galegas aquí. Interésame saber o que facedes vos, así tamén vos leo, vale? Ben, entón, o que xorde agora é o que se coñece como nova narrativa galega. Esta nova narrativa galega o que busca é unha renovación da prosa, é dicir, actualizala, incorporar elementos novos. Neste sentido, tres autores destacados, bueno, neste caso, catro. O primeiro, Cunqueiro, co seu realismo máxico, se te dela oportunidade, lede Merlín e Familia, e bueno, é unha obra que traballa moito con ese mundo tan fantástico, con ese mundo fantástico que crea Cunqueiro, pero despois tamén con ese, ten un nexo sempre coa realidade máis inmediata, e crea unha atmosfera moi moi curiosa. É moi interesante esta obra, recoméndovos que a leades. A Esmorga, xa falamos dela, de Blanco Amor, ese social realismo, neste caso, deses tres personaxes que se moven pola cidade de Ourense, e creo que tamén vos falei de Fole, de A Luz do Candil, que fala do conto popular, da mestura o conto popular coa narrativa culta. Pero Fole, que estivo, xa vos contei, unha chea de anos vivindo na zona de Quiroga, coñecía moi ben a narrativa oral galega, domina, traslada de maneira majestuosa os textos de Da Luz do Candil. Botadellos unha ollada, tamén o resto das súas obras, se vos gustan os contos que están, bueno, que teñen unha pegada notable da narración oral, porque todas as súas obras teñen ese elemento de referencia moi moi asentado. E despois temos dos arquivos de Trasno, de Dieste, que tamén é unha obra moi interesante porque hai nela unha renovación da prosa a través do conto. Entón, creo que tamén é moi relevante, moi bueno, é unha obra que creo que vos pode resultar interesante. Máis autores desta época, pois hai moitos máis, por sorte, ou bueno, non sei se moitos máis, pero por lo menos si algúns máis que quero deixarvos para que lles botedes unha ollada. Xosé Luís Méndez Ferrín tamén é un autor que, bueno, que aínda segue escribindo, segue facendo cousiñas, é verdade que tivo un desenvolvemento máis notable, unha produción máis ampla hai tempo, pero tamén está moi ben, recoméndovos que leades calquera das súas obras. Xoana Torres tamén é unha autora pois moi notable,
e cunha produción tamén moi relevante. Gonzalo Rodríguez Mourullo, outra proposta que vos deixo por aquí, Xosé Neira Vilas, que a diferenza de Carlos Casares, de María Xosé Queizán e de todos os que vos comento agora que traballaban moito nesa renovación da narrativa galega, Xosé Neira Vilas ten unha proposta que segue sendo máis tradicional. Entón, para que vexades tamén que é verdade que se buscaba unha reformulación da narrativa, pero había autores moi apegados a unha proposta máis tradicional que funcionaba moi ben, como xa falamos con, por exemplo, Memorias dun neno labrego, que creo que vos lín un pedaciño dela hai unhas sesións. Calquera destes autores é unha referencia estupenda para poñerse a ler, para botarse á literatura galega e afondar nela e probar, vale? Probar propostas que son moi diferentes entre elas. Tamén temos unha poesía de posguerra que traballa moito nesta época, traballa moito, bueno, xorden propostas, máis ben, en dúas liñas. Por unha parte, está a liña que xiraba arredor da soidade, da desesperanza, e por outra parte está a poesía social que temos, na que temos o seu máximo representante en Celso Emilio. En Celso Emilio e tamén en Manuel María. Esta segunda liña poética, como vos digo aí, comeza cronolóxicamente cunha obra, a obra de Celso Emilio Ferreiro, Longa Noite de Pedra, do ano 1962. Tamén, eu creo que é un destes libros que hai que ler nalgún momento da vida. Tampouco tedes que lelo enteiro e tampouco tedes que lelo de golpe, pero se podedes botarlle unha ollada, se podedes telo sempre aí de referencia na biblioteca o ladiño para de vez en cando botarlle unha ollada a unha composición diferente ou reler algunha, pois creo que, bueno, creo que sempre está aí, que é unha moi boa referencia. Tamén vos deixo algúns autores que traballaron no ámbito da literatura, por suposto, e da poesía. Luz Pozo Garza, fantástica, Bernardino Graña, tamén un autor que do que hai que ler algo, Pura Vázquez, por suposto, outra referencia indispensable, Xosé Luis Franco Grande, tamén, Antón Avilés de Taramancos, faltame aí, quedoume un til fora, mal. Bueno, imaginadevos que o ten, vale? Antón Avilés de Taramancos e Uxío Novoneira. Todas elas son figuras moi relevantes no ámbito da poesía que xa vos digo, que eu creo que deberíamos poder ler algo deles nalgún momento. Entón, seguimos co teatro a partir da posguerra. Durante os anos 50, no ámbito do teatro, intentou, bueno, seguir traballándose na estela das vangardas, nas propostas das vangardas. Pero a verdade é que a partir dos anos 60, diversas asociacións culturais que xorden empezan a traballar alrededor do teatro e non só creando textos, senón tamén representando estes textos. Entón é verdade que iso dálle moita vitalidade ao xénero, xa vos lo comentei cando falamos do teatro, xorden ademais todos eses certos tames de teatro por toda Galicia, por suposto, sen contar coa figura do Facho, esa asociación cultural que nos anos 70 creou un concurso de teatro que fixo que se popularizasen moitas das obras. De feito, un dos autores que gañou este concurso foi Carlos Casares con A laranxa máis laranxa de todas as laranxas, da que vos lín un pedaciño tamén hai unhas sesións. Entón, como vedes, está todo relacionado. Ben, eu creo que o punto, bueno, un acontecemento moi importante no ámbito do teatro foi o que tivo lugar en 1984 porque comeza a desenvolverse a Mostra Internacional do Teatro de Rivadavia, que aínda segue desenvolvéndose e que creo que supón un antes e un despois porque, bueno, porque internacionaliza e porque abre o teatro galego fora das súas fronteiras. Entón, iso é fundamental para nutrirse, para ter a posibilidade de coñecer propostas distintas de moitos ámbitos diferentes. E desta maneira, chegamos xa ao final do século XX.
Entón, que pasa no final do século XX? Bueno, pois agora o que temos, por sorte, isto pasou xa a partir de que tivemos unha autonomía, de que tivemos un estatuto de autonomía a principios dos anos 80, pois tivemos a posibilidade de acceder ao galego no ámbito, en todos os ámbitos, e tamén no ámbito do ensino. Entón, a partir de aquí xorden moitas máis voces, xorden moitas máis tendencias, desenvolvense novos xéneros, os nosos autores universalízanse. E con isto quero dicir que pois eu creo que un número notable de autores galegos son traducidos a outras linguas. Entón, iso está, eu creo que nos dá unha idea de como a nosa literatura, desde a perspectiva do ámbito galego, é capaz de crear un discurso que interesa en Galicia, pero que interesa tamén máis alá das nosas fronteiras e tamén noutras linguas. Entón, temos agora propostas de autores galegos en, bueno, en idiomas moi diferentes, en francés, en inglés, en checo, por suposto tamén en castelán, etc. Entón, para que saibades, para que coñezades algúns autores, bueno, algúns ou moitos autores en lingua galega que aínda que están traballando na actualidade, deixovos aquí esta referencia que é a páxina da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega, e aquí o que podedes ver, bueno, podedes acceder a unha chea de información. Xa sabedes, eu deixovos sempre as páxinas para que vos investiguedes, falovos algo delas, pero bueno, a verdade é que tampouco me dá tempo a investigalas así polo miúdo para, bueno, para entrar a fondo. Entón, cousiñas que me parecen interesantes desta páxina. Bueno, pois que sabedes o que é a asociación, que fan, algunhas publicacións que teñen, pero se ides aquí ata o fondo, vedes que hai un apartado que se chama a literatura na rede. Entón aquí podedes ver pois autores que, bueno, autores galegos, podedes entrar neles, por exemplo, imos entrar en Agustín Agra Barreiro. Entón entramos e vemos aquí a súa ficha, a súa biografía, podemos entrar na súa obra, podemos ver a súa fototeca. Bueno, creo que nos dá a posibilidade de, bueno, incluso hai outros documentos por aí que non sei se mirade, pois sí que ten algo, ten algunha crítica reseña, ten algunha obra solta que parece que está consultable, bueno, outras novas do autor na prensa. Así que dá vos a posibilidade de afondar moito na figura dos autores que irades consultar. Entón, imos volver á páxina principal, imos de dar para atrás, e podedes ver aquí, por exemplo, unha cuestión que me parece moi interesante é que podedes ir á palabra audiovisual. Entón, se premedes en cada un destes enlaces, primeiro, tedes aquí xéneros diferentes, e o que tedes é que podedes acceder a entrevistas con Ledicia Costas, con Estíbaliz Espinosa, creo que é. Vexo un pouco regular sen lentes eu. Bueno, tedes aquí unha chea de vídeos para que se hai algún autor que queredes coñecer físicamente, te la posibilidade de ver como fala das súas obras, pois aquí tedes esa información. E, ademais, tedes, bueno, tamén aquí algunha proposta, algunha información de literatura de tradición oral, da que falaremos nalgún momento un pouquiño máis polo miúdo. Por exemplo, pois tedes mestres e mestras da memoria, figuras que son relevantes neste ámbito, para que lles botedes unha ollada, vídeos de persoas que nos contan historias da tradición oral, vale? Entón, creo que aquí tedes moito para investigar. Creo que non me esquece nada máis. Bueno, aquí incluso podedes entrar e ver por datas as fotos de dos autores participando en actividades diferentes. Entón eu creo que esta páxina está moi chula, creo que vos pode axudar a chegarvos aos autores, creo que, bueno, se investigades por aquí pola páxina ides a topar cousiñas moi interesantes. Vale, por favor, botadlle unha ollada, que xa veredes que igual se non lle poñades caras aos autores ou non lle poñades voces, porque quizáis non teñen ningunha outra entrevista en vídeo, en audiovisual,
en a rede, pois aquí igual os podedes atopar. É sempre xenial, porque en algúns casos incluso hai autores que recitan as súas propias obras, o cal xa me parece, bueno, unha posibilidade estupenda. Entón, ademais disto, quería vos deixar a páxina da Asociación de Editoras Galegas. Por que vola quero deixar? Porque é verdade que vos falei de que a partir de 1950 xorden diversas editoriais. Bueno, en realidade falei vos de dúas, pero por sorte na actualidade temos bastantes máis editoriais de dúas que nalgúns casos están especializadas en poesía, noutras en literatura infantil e juvenil. Entón, aquí podedes, a ver, deixademe que busque, aquí en editoriais podedes ver as editoriais que forman parte, en este caso, da asociación. Entón, pois, podedes ir, por exemplo, a Aira Editorial. Entón, podedes entrar, pois, aí vos leva para que saibades que é o que fan habitualmente, unha persoa de contacto ou os datos de contacto, por se, bueno, pois, queredes saber que é o que fan, a que se dedican, que tipo de obras podedes atopar, porque ás veces é verdade que, como me comentaste o outro día, pois interésame máis a historia ou interésame máis a literatura infantil, pois así podedes ir xa a tiro fixo, vale? Por exemplo, unha editora, por poñer un caso, que de literatura infantil que vos vai interesar seguro é Oco Editora, vale? Que ten propostas moi interesantes, pero hai máis. Vale, botadelles unha ollada, seguirei traendo libros de literatura infantil para que teñades máis referencias, que non me esquecín desa proposta. Bueno, entón, como vos digo, tedes aquí unha chea de editoras para que lle botedes unha ollada e, bueno, incluso tedes aquí ligazóns de interese por se queredes ver os gremios de, se vos interesase o ámbito do traballo editorial, pois tedes aquí distintas ligazóns que tamén vos van, bueno, vos van resultar quizáis interesante. Ben, fora disto, bueno, tedes a axenda, o contacto, bueno, tedes unha chea de información aí que creo que, como vos digo, que está queda aí para explorar, vale? Xa sabedes, con tempo, segundo as vosas posibilidades, segundo os vosos intereses, se non vos gusta a literatura, pero vos gusta o teatro máis especificamente, tedes referencias noutras leccións. Entón, eu deixo vos distintas posibilidades e xa vos axustades vos segundo o que a vos vos interese máis. Ben, e aínda así, hoxe estivemos falando moito de literatura, pero non podíamos irnos sen facer un apunte gramatical. E o apunte gramatical de hoxe xira arredor da acentuación diacrítica, que tamén a tedes na lección de hoxe, por suposto. Entón, de que falamos cando falamos de acentuación diacrítica? Recordade que hai xa varias leccións que falamos da acentuación, das palabras agudas, graves e esdrúxulas, e de cando se acentuaban. Entón, isto é un complemento, non invalida para nada o que xa vos dixen nesa lección, pero é un complemento a todo o que dixen nesa lección, porque trata unha cuestión que é máis específica. Ye o do tilde crítico, é dicir, aquel que se utiliza para diferenciar palabras que se escriben igual, pero que teñen diferente timbre. Por exemplo, fixádevos sobre todo nas vogais medias. Cando temos unha vogal media, recordades que na primeira ou na segunda lección falamos de que en galego hai 5 vogais escritas na escrita, pero hai 7 vogais, 7 sons. Vale, pois tiñamos nas vogais medias o E aberto e o E pechado, o O aberto e o O pechado. Vale, entón, se vos fixades, aquí xa tedes unha pista para saber cando se acentúan, cando se lle pon til a palabra no que teña que leve til diacrítico. Entón, botadelle unha ollada. Se prestades atención, vedes que bola, que ten o aberto, é a que leva til. E bola, que é a que ten o pechado, non leva til. E pasanos o mesmo con co, compre, compre, que máis temos por aquí? Fora, etc. Vale, entón, botadelle un ollo. Por suposto, como tedes a táboa, non, o vos sería que as fosedes aprendendo, por suposto, pero pouquiño a pouco, vale? Porque é verdade que, recordalas todas, quizáis non son todas as que hai, vale?
Pero é verdade que son gran, están, bueno, gran parte das que existen, das palabras que levan tilde a crítico. Entón, quedadevos con elas, vale? Para irvos a facendo a elas. E recordade o truco. Se temos unha vogal media, o a vogal media aberta é a que leva til, e a vogal media pechada é a que non leva til. Vale? Por exemplo, te, infusión, leva til, te, pronome persoal, non leva til. Por poñer outro exemplo dentro do que xa falaramos. Vale? Moi ben. E o seguinte apunte é este outro que vos deixo. O dos numerais ordinais. Xa viramos os numerais cardinais. E agora vemos os numerais ordinais, que son os que indican orde nunha serie. Entón, poñémolos aquí para que lles botedes un ollo. E fixadevos en que, o quizáis, o primeiro que debemos saber, que teñen flexión de xénero e tamén de número, é dicir, podemos dicir primeiro, primeiro, primeira, primeiros, primeiras. E o seguinte elemento que debemos ter en conta é que os números, os que corresponden coa orde 11 e 12, podense dicir, un décimo ou décimo primeiro, ou é duodécimo ou décimo segundo. Vale? No resto dos casos, que temos? Pois temos esa primeira palabra, ese primeiro componente que nos indica as decenas, e temos separado o ordinal. Entón temos décimo, terceiro, décimo cuarto, décimo quinto, e así sucesivamente. Vixésimo, vixésimo primeiro, vixésimo segundo, vixésimo terceiro, e así con todas as series. Vale, creo que tampouco ten maior complicación, fora de que saibades como se escriben e como se pronuncian. Recordade que no caso de trixésimo ou vixésimo, temos aí ese xe que se pronuncia como xx, vale? Sí, verdade. Igual algunhas, contádeme despois se tedes algunha dificultade ou para pronunciar algún dos sons que vos falei, ese N velar ou ese X. Xa levamos unhas semaniñas, igual xa o tedes controlado. Pero se vos dá dificultade, contádemo despois e a ver se podemos darvos algún truco, vale? Moi ben. Entón, o que me interesa saber é, abrimos as ganas de ler? Espero que sí, porque a verdade é que vos quedan aquí unha chea de propostas dunha chea de épocas diferentes. E ollo, que ainda nos queda por falar dunha maneira máis pormenorizada do século XXI, que non vos contei nada diso. Evidentemente, moitos dos autores que están na Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega están en activo, pero hai novas voces das que, bueno, a ver se podemos falar nalgún momento e dunha maneira un pouco máis especial para que tamén vos vayan soando os seus nomes e poidades coñecer as súas obras por se queredes botarlles unha ollada, vale? Se vos abrín as ganas de ler, deixovos outro agasallo aquí. É este, a Biblioteca Virtual Galega. Tamén tedelo enlace, recordade, no dossier, vale? Entón, aquí no caso da Biblioteca Virtual Galega é unha ferramenta da Universidade da Coruña e o que ides atopar son obras que están disponibles en aberto para ler. Non en todos os casos para descargar, pero sí que para que poidades ler directamente aquí. Por exemplo, tedes aquí novidades, que son as últimas obras que se cargaron. Tedes algo de Dolores Vilavedra, de Tucho Calvo, de Freixanes, de Xosé Luis Franco Grande, que vos lo citei antes, de Marga Doval e tamén de Euloxio Ruibal. Entón, se entramos, vemos, por exemplo, imos entrar a Marga Doval. Vale? Entón, a ver que temos de Marga Doval. Bueno, primeiro, temos unha tertulia disponible en formato audio, o cal xa sabemos que a podemos escoitar. En o que ten que ver coas obras, a ver, e aquí está, indica, vos fixádevos, pois cales son as obras que están, se están disponible en texto, en audio, en vídeo ou en imaxe. Pois, neste caso, en texto está disponible Polifonías, Voces Poéticas contra a Violencia de Xénero e Sarabia. Entón, entramos, por exemplo, nas polifonías, a ver, o texto está aquí. Vedes? Entón, aquí podedes botarlle unha ollada a ese texto da autora.
Neste caso, vemos o desta autora porque como é unha obra polifónica, pois vedes aquí que hai tamén obras de, perdón, textos de Marica Campo, de Yolanda Castaño, seguimos a Yolanda Castaño, vedes aquí as súas obras. A ver, vamos a entrar. E vedes que ademais desta que acabamos de citar, de ver, de visitar, pois tedes aquí a consumida dunha pirámide sonámbula. Entón prememos e a ver o texto. E aquí está. Vale, entón, eu xa vos di aquí se está o texto enteiro, se lle falta parte, etc. E tamén vos di como está dispoñible, en que formato. Vou volver para atrás porque vos quero ensinar que podedes ver ademais o catálogo de obras de autoras e de autores. Fixadevos que temos ademais, están divididos en narrativa, títulos de poesía, de teatro, bueno, todas as propostas te delas aquí por títulos, por autores, se queredes facer unha busca complexa polo que sexa, tamén te dela posibilidade, etc. Pero ademais hai unha videoteca, vale? E podedes botar unha ollada. Por exemplo, títulos de narrativa, a ver que hai por aquí. Pois temos o texto de Xavier Alcalá, Nos pagos de Uincaló, e tamén temos o vídeo. Vale, entón, se queredes velo autor, escoitalo, pois aquí te de la proposta. Entón, igual non están todos os títulos que eu vos ensino sempre en papel, pero, bueno, xa co que vos comentei outro día, coas propostas que vos dei outro día, e coas que vos comentei hoxe, creo que xa tedes unha opción bastante, bastante ampla para ir lendo literatura galega en formato virtual. A que sí? E despois tedes aquí máis cousiñas, pois recursos de lingua, sección de novos, bueno, que vaiades investigando vos tamén pola páxina, como vos dicía, porque creo que tamén isto vos vai resultar moi interesante. Espero que cumpra as vosas expectativas. Ben, entón, aínda así, se queredes estar ao día das novidades que se publican, vou vos deixar aquí outra páxina que tamén creo que vos vai resultar moi interesante. É un blog, o blog Criticalia, de Armando Requeixo, que é moi interesante porque, bueno, é un gran lector, lee moitísimo, moitísimo. Entón, o que fai é que deixanos na súa tabela de libros mensual as obras que el recomenda, neste caso recomenda, fixadevos, pois Os paxaros e outros poemas, de Daniel Salgado, tamén nos recomenda A realidade, de Manuel da Riba, e, a ver, Cicatrices no aire, de Emma Pedreira. E ademais tamén nos recomenda Mamá Pelícano, de Alicia Fernández. Pero, ademais disto, conta con varios colaboradores, neste caso Francisco Fernández Rey, Inmaculado Otero Varela, Mario Regueira, Monse Pena Presas e o propio Armando Requeixo. Entón, deixavos aí todas as propostas. Vale, as que coinciden con él e as outras que coinciden, bueno, que vos recomendan os outros autores. Entón, se ides para atrás, ides ver ademais artigos que publica sobre obras que el leu, que igual non están na tabela, pero que lle parecen interesantes. Entón, bueno, así desta maneira, ides vos poder achegar dunha forma máis crítica á literatura galega e quizáis con maior fundamento saber cales son os libros que vos interesan e cales non, e sobre todo que esteades ao día de todo o que se publica e que, por se acaso, interesa que vos lo manden. Vale, que vos parece? Que vos parece todo isto que vos acabo de contar? Interesante, non? Sí, espero que sí. Entón, agora seguimos falando. Leo-vos agora nun pedaciño o que me contastes agora mentres vos fun dicindo todo isto, e por suposto leo-vos tamén as cousiñas que vaiades incorporando na próxima hora. Moitísimas grazas por estar aí. Ata agora. Mi nombre es Santiago Torrado González, yo vengo de la Argentina y nací en Catoira, aunque cuando era muy pequeña me mudé a vivir a Ourense. Actualmente estoy estudiando un máster, un MBA en gestión empresarial del deporte,
me decanté por estudiar este máster porque estaba posicionado dentro de los 20 mejores másters del mundo en gestión empresarial del deporte. Cuando aparecieron las becas, que las descubrí por LinkedIn, me llegó una publicación, entonces la solicitamos. Entonces, bueno, así fue como planeamos volver en el año 2020. La beca BM me ha brindado la oportunidad de volver a mis orígenes y aparte de no hacerlo sola, sino que de hacerlo con una solvencia económica y una cobertura social por el primer año que viva en Galicia. Si tuviera que dar algún consejo a las personas que quieren pedir la beca BM, les diría que adelante, que no lo duden, que tomen la decisión de salir de su zona de confort y de investigar nuevos horizontes, que seguro les va a ir bien.